Comezamos o Xicouto Vivo preto de Vigo, no concello de Pazos de Borbén. Alí se reuniron casi medio centenar de afeccionados ao tiro con arco para participar nunha proba de percorridos de bosque. O Club Meigarco organizou esta actividade na que os participantes demostraron a súa puntería con dianas que imitaban especies cinexéticas. O Concello de Pazos de Borbén, preto de Vigo, acolleu o segundo campeonato galego de percorridos de bosque 3D. O tiro con arco, un deporte non demasiado coñecido, pero que cada vez ten máis afeccionados, foi o protagonista nun día marcado pola calor e o bo ambiente entre os arqueiros. Joder, que puntuación hizo. Llevo 2,72 e en falta ese animal. Este se pasa, animal, e eres tú. Vamos allá. O certame organizaron os clubs Meigarco, Arco Hércules e Candeán e consistiu nun percorrido polo monte en que os participantes se tiraban a unhas dianas que imitaban en tres dimensións distintas especies cinexéticas. A proba contou con dúas voltas, unha pola mañá e outra pola tarde. A primeira volta foi bastante complicada, estaban os bichos a máis distancia que agora e esta segunda, aunque hacía bastante calor, va mejor. Cada arqueiro ten as súas preferencias e tira cun tipo de arco determinado, aínda que segundo Genu, o que foi o campeón de España de longbow, o arco non fai o arqueiro. O que sí é certo é que cada un ten que escoller o que mellor se adapte ás súas necesidades e aquel co que se sente máis cómodo. Aquí concentráronse tres variedades. Pois isto é un arco recto, un longbow, é un arco tradicional que se tira se usan flechas de madeira. Non ten puntos de puntería, o cal é todo instintivamente cando se tira con el. Despois hai o arco recurvo, que ven sendo este tipo de arco, que ven sendo as palas que fan a forma recurvada. Este tipo de arco non ten elementos de puntería e tamén se tira flechas de se pode tirar todo tipo de flechas, excepto as de carbono, quer dicir que se poden utilizar flechas de aluminio e de madeira. É un tiro similar ao longbow, porque non ten elementos tampouco de puntería. E despois hai o arco de poleas, un arco mecánico, ten unhas poleas, se pode utilizar solo en este modelo o tipo de aluminio e carbono. É un arco libre porque teñen uns visores cuns pins e se usan un disparador ou guantes para tirar con el. A mecánica é a mesma, teñen máis elementos de puntería, entonces eles tiran de outras distancias diferentes ás que tiran os longbows e máis os arcos retos. Son arcos que teñen unha maior precisión polos sistemas de puntería. Entonces é un tiro que é moito máis tenso e moito máis lineal. E sempre pode, o que ven sendo, darlle mellor unha peza de caza. Que os outros arcos están máis feitos, e na que se utilizan para caza tamén, están máis en plan de facer competicións, porque non se utiliza tanto para caza como os poleas. O tiro con arco conta con varias modalidades distintas. Algúns dedicanse só ao tiro de dianas, xa se xa en percorridos de bosque como este ou en sala. Outros practican tamén a caza con arco, un tipo de caza que implica unha gran responsabilidade. Hai que rastrexar a fondo o terreo despois de cada lance, xa que os animais poden quedar feridos. Mucha gente que está practicando el tiro al cazar con arco, yo creo que se dan bastante más oportunidades a los animales que tirando con una escopeta o con un rifle, y que está bien, yo creo que está bien, independientemente de que a mí me pueda gustar más o menos, pero yo creo que está habiendo una gran afición e incluso está habiendo un traslado de gente que es primero cazadora y luego tirador de arco, con lo cual también viene bien para el deporte. Es fundamental no dejar nunca un animal herido, y si ves que no le vas a dar bien, es mejor no tirarle. No le tiras y ya vendrán otros.
ninguno de los que cazamos con arco queremos dejar nunca ningún bicho en el monte. Cada vez son máis os que deciden probar este deporte e o nivel dos nosos arqueiros vai a mellor. Genu e Óscar, ademais de ser irmáns, son dous dos mellores arqueiros galegos. Campeón e subcampeón de España respectivamente, hoxe volveron demostrar a súa puntería e Óscar converteuse no campeón galego na categoría de arco recto. En recurvo, o gañador foi Óscar Novas e en arco libre o primeiro posto foi para José Diego Abel Márquez. Quizá que sea un deporte que implica máis concentración, psicología, bueno, sí, por suposto, un pouco de fondo físico, pero, sobre todo, non duvidar o momento de soltar a flecha. Confianza neste deporte é moi importante. O sea, que cando un está confiado e sabe realmente o que está facendo, a flecha habitualmente vai ao blanco, que é o que me interesa. Desgraciadamente, a cabeza xoga moi malas pasadas, entonces, en momento de competición, é cando a cabeza máis voltas dá, entonces, canto máis errores se comete. Habitualmente, cando un entrena, fai puntuacións moitísimo máis altas e ten unha efectividade moito maior que cando realmente compite, xa que a cabeza influye moito. Ainda que esta é unha proba galega, conta coa presenza de varios arqueiros que veñen de Asturias. A súa puntuación non entra no certame, pero a camaradería entre os arqueiros galegos e os asturianos fai que se inviten mutuamente os campeonatos que organizan. Yo de lo que me alegro muchísimo es de que Galicia en estos momentos esté haciendo campeonatos de este tipo, donde en Asturias tenemos una experiencia larga y me parece muy bien. O sea, de hecho yo creo que el recorrido está siendo muy bueno, independientemente de que nosotros no seamos tan buenos. Y bueno, yo me estoy divirtiendo, que era a lo que venimos aquí, y creo que la organización está siendo muy buena y que seguro que se va a repetir muchas más veces, tanto el Campeonato de Galicia de 3D, una liga que sería lo oportuno que hicieran una liga interna en Galicia, y cómo no, que sigamos con esta especie de campeonato interregional en el que, bueno, esta afición que estamos teniendo pues siga adelante. Aínda que cada vez son máis as mulleres que se deciden a probar o tiro con arco, neste deporte os homes seguen sendo maioría. Ángela é unha das poucas arqueiras que atopamos. Cando cheguei ao club, pois non sabía nada. Cheguei, pois iso, eles deron un arco de iniciación, moi faciliño de abrir, con pouca potencia, e fun pouco a pouco, e ao final pois acabas escollendo a modalidade que máis te gusta, e vas pasando un arco xa de máis potencia. Pero moi rápido, notas o avance, pois iso moi rápido. Fito, eu non abri o arco e agora abro perfectamente, moi rápido. Non teño máis forza, simplemente mellor técnica e costumbre practicar. Poder practicar. Moitos pais arrastran nenos no seu deporte, pero tamén sucede a inversa, que hai moitos nenos que arrastran os pais. Hai un recente exemplo, non tanto de neno cara aos pais, senón incluso unha muller relativamente xoven que como o marido era arqueiro, pois iba con el aos campeonatos de España. E ela, pois, chegou un momento que dixo, bueno, por que non o podo facer eu tamén? Empezou e fui campeona de España. O sea, isto dá unha idea da capacidade de arrastre de un familiar, dun determinado familiar a calquera outro da súa familia. Yo creo que sería un deporte que si lo acercáramos más, porque suena un poco así como que son cosas medievales, donde unos chiflados se visten de algo y van a hacer cosas, no, muy divertido, relaja muchísimo, se pasa, por ejemplo, hoy un día estupendo, e incluso cuando llueve y nos toca mal clima, pues uno al final llega satisfecho a casa, aparte que no lleve ningún trofeo. Pedro, hombre, esto lo tengo una fiera, de verdad. Venga, enhorabuena a todos. Este que es como un pasaje, acabo la hostia. Precisamente coa intención de dar a coñecer este deporte, a Federación Galega de Tiro con Arco e os clubes de tiro celebran cada vez máis probas e campeonatos. O obxectivo é promocionar unha actividade divertida na que pode participar toda a familia e na que os arqueiros, a pesar de enfrontarse na competición, acaban convertíndose en grandes amigos.